Belén do Campo tivo ocasión de coñecer parte das tarefas que están a desenvolver os 20 alumnos do Obradoiro Taume 10 que promoven conxuntamente os concellos de Porto do Son e Ribeira. A visita desta mañá tiña lugar neste último municipio, no Parque de San Roque, onde se están a executar tarefas de limpeza de maleza e restauración de mobiliario, enmarcadas nos dous módulos tanto de forestal como de carpintería. Estamos formando a persoas do Concello de Porto do Son e máis do Concello de Ribeira para que teñan unha capacitación laboral nun nicho de mercado que demandan moitos traballadores, non? Neste caso, os obradoiros de forestal e de carpintería. E ademais, gústame salientar públicamente, gustaríame que a xente o soubese, que o alumnado que participa destes obradoiros de emprego fan traballos á comunidade excepcionais. Que o objetivo é ese, que se faiga esta formación e que abra unha porta ao mercado laboral tanto en forestal como en carpintería. A verdade é que nós estamos traballando en temas do son, en pasarelas, que a verdade é que temos moitos kilómetros de pasarelas, temos moito mobiliario urbano de madeira, e a verdade, e o apuntaba o alcalde de Ribeira, que se non fora por estes escolas Obradoiro, ter todo isto en mantenimento óptimo era moi complicado. Ademais desta importante contribución á comunidade, os alumnos reciben ao longo dos 9 meses que dura o Obradoiro formación teórico-práctica que permitirá a obtención dun certificado de profesionalidade. Con estes obradoiros o que estamos a facer en estes 9 meses que teñades esa formación teórica e a su vez a formación práctica. Unha formación teórica que os alumnos da parte forestal xa nos estiveron comentando, no, de todo o que estaban xa facendo durante este tempo e que agora vamos a transformar na parte práctica. Para levar adiante este compromiso coa formación ao emprego, a Xunta investiu este ano na comarca 1,2 millóns de euros, sumando a este obradoiro os de Boiro e Noia e Lousame.